de agua, como se chama eso? Precioso. As captación de agua poden drenar de alguma maneira as topeiras? Depende como se fagan, sí. Non, se están abaixo da turbeira, non. Porque as captacións que van captar é o que solta a turbeira. O problema é se están antes da turbeira. Vale. Que están quitando a... Claro, aí está o problema. Claro. Bueno, e despois son zonas de biodiversidade. Por as súas características, como teñen moita auga, condicionan microclimáticamente. En sitios onde hai máis seca, onde hai máis frío, as turbeiras se manteñen nunha temperatura moito máis estabilizada. Evitan as xiadas, etc. Entón, cando hai crisis climáticas, moitas das comunidades biolóxicas se refuxian nas turbeiras. Cando a crisis pasa, dai funcionan como núcleos de expansión outra vez. Eso pasa, temos registros deso nos últimos 11.000 anos. Vale? De acordo? Temos unha biodiversidade, como bichedes hoxe, florística moi especializada, como bichedes, o que había aí non estaba no resto do entorno que tiñamos, non? Entón, temos unhas características particulares, con distintos tipos de flora característica. No caso de Galicia, por exemplo, temos especies que só existen en Galicia, en todo o mundo, asociadas ás turbeiras, como, por exemplo, o Sphagnum piraesi, ou temos a Erica macallana. A Erica macallana é un brezo que ten só 3 poblaciones no mundo. Vale? 2 están en Irlanda e o resto está en Galicia. Bueno, hai unha pequena en Asturias, pero non ten moita relevancia, é parte da mesma unidade. Cal é a importancia da Erica macallana en Galicia? Que as outras 2 poblacións que están en Irlanda xa non se reproducen sexualmente. Están en fase de extinción. Vale? Só se reproducen vegetativamente. A única do mundo que sigue reproducindo sexualmente é a Erica macallana das turbeiras de Galicia. Vale. E hai cousas que ainda agora estamos atopando. Vale? Isto atopamos aí escasamente un ano, un pouco menos un ano, que é unha nova planta insectívora que non se tiña catalogado, que é a Utricularia amino. Vale? Neste caso, a diferencia da que vimos hoxe por a mañá, que é como un abanico, esta come con unhas vexigas que ten debaixo da auga, vale? E captura o insecto. Isto é recente, é un ano non é nada, e non o sabemos. Vale? Ou esta microalga, fixademos a distribución que tiña antes de que atopáramos nas turbeiras de Galicia, en todo o mundo, escasísima. Vale? Pois, nas turbeiras de Galicia, en algunhas turbeiras de Galicia, tamén hai. E isto atopámoslo, pois, hai 9 meses ou unha cousa así. Porque non hai información suficiente. E no caso da fauna, pasa o mesmo. Poderemos falar de moitas. Vou falar só de 2, porque son quizamos os exemplos máis paradigmáticos. Isto é unha erebia, unha borboreta. Hai 2 erebias que en todo o mundo mundial só viven nunha serra de Galicia, que é na Serra do Xistrel. Por qué? Porque son borboretas que foron movéndose co propio glacial, subiron a montaña, o glacial marchou e xa non puderon baixar. Quedaron ali, atrapadas. Apareceron 2 especies novas, a Pargapondalensis e a Sistraliensis. A construcción dos parques eólicos da Serra do Xistral reduciu o 80% da población de erebias. Vale. E isto é un representante dun anfibio que é a Chioglosa lusitánica, que en todo o mundo esa mancha gris é a súa poboación, en todo o mundo, asociado ás turbeiras. E hai outros exemplos, pero estes quizás son os máis claros. Vale, e ten outro valor para nós como servicio, que é que acumula carbono. Son sumidorios de carbono, mentras funcionen ben. Se non funcionan ben, esa materia orgánica vai se oxidar e vai a atmosfera. Entón pasan a ser fontes. E xa sabemos que o carbono é importantísimo para controlar o crecemento climático. Entón, fixadevos, en só un 3% do planeta que o que ocupan están acumulando hasta 500 petagramos de carbono. Un petagramo é 10 elevado a 15. Vale? 500 petagramos de carbono acumulados en un 3% do territorio emerxido do planeta. É dicir, as turbeiras son o principal axente que está mitigando o proceso de crecemento climático no planeta. Só isto sería argumento suficiente para que se fóramos ali con pinceles a cuidar as turbeiras. Só isto.
Vale? Supón o que está acumulado o 50% de todo o carbono atmosférico. Vale? E se están acumulando a tasas de 0,1 petagramos por ano. 10 elevado a 15. Vale. E que pasa en Galicia? Onde só temos, bueno, isto está feito cos cálculos de 10.000 hectáreas, agora temos 12.000, pero con 10.000, só con 10.000 hectáreas, que non é nada, vale, con 10.000 hectáreas, resulta que as turberas de Galicia están acumulando o equivalente ao 8% de todo o carbono acumulado da biomasa forestal de toda España, en 10.000 hectáreas. Vale? Ou o 40% de toda a biomasa forestal galega. En 10.000 hectáreas. Creo que non é tanto como para que non sexamos capaces de protexelas. Ben, e aparte tamén están asociadas con valores culturais. Hai moitas lendas, moitos contos, moitas historias asociadas ás turberas. Nos, cando podemos, vamos recopilando. Pero tamén con xacementos arqueolóxicos. Por qué? Como acabamos de ver agora, nese sitio sempre hai auga. Se sempre hai auga, o gando, se se salvase ou non, vai ir ali. E, por tanto, é máis fácil cazalo, porque non te moves tan facilmente. E o tes ali concentrado. Entón, hai moitísimos xacementos arqueolóxicos de cazadores, etc., desde o paleolítico, asociados aos entornos de turberas. Eso é un valor que hai que conservar tamén. E despois teñen outro valor particular, e que as fai especialmente valiosas, que son os valores científicos, como vimos hoxe, non? Que nos permiten facer unha reconstrucción de como evolucionou un territorio concreto a distintas escalas. Entón, saber se iso que decimos sempre, de isto sempre foi así, é certo ou non, que vai ser que non, ou se a turbera vai ter unha certa capacidade de soportar unha actividade ou non, ou que cousas podemos facer ou non debemos facer, ou cales poden ser os problemas engadidos a que degrademos esa turbeira. Para iso necesitamos un contexto histórico que atopamos nese estudio paleoambiental, no? do pasado. O sea, o cambio que estamos vendo é moi agresivo, non? É moi grande, é moi pequeno, é moi intenso, é moi suave. Como sabemos eso? Necesitamos un punto de referencia. E iso dando este tipo de sistemas, en caso das turberas, que son como libros. Son libros que acumulan esa memoria da historia natural do planeta. No caso das turberas de aquí, como temos turberas de 15.000 anos, pois temos unha historia continua da evolución do planeta de 15.000 anos. Iso é valiosísimo. Vale. Que pasa? Que o acumula nunha lingua que non coñecemos. Temos que aprender a ler. Vale, claro, se eu vexo isto é o que me manjaron no 2005. E digo, interesante, moi bonito, un burato, me parece unha paisaxe moi chula. Vale. Teño unha imaxe, teño unha foto dese momento. Me acordo, moi ben, pero podo facerme pregunta, bueno, pero isto sempre foi así? Non o sei, eu estou vendo isto, non o sei. Para saber se foi así, necesito a película completa. A película é algo que cambiou, algo que evolucionou. Evolución é sinónimo de cambio, vale? Entón, sempre foi así ou non? É isto que nos permite saber canto cambiou, cando empezou a cambiar, cal foi o motivo polo que cambiou, quen foi o responsable de que cambiara. Porque, en realidade, nos últimos 100 anos foi así. O que manjaron. Que pasou? A única posibilidade é ir a eses registros a recuperar esa información que nos diga cal foi a causa do cambio. Vale. Entón, un sistema como funciona? Hai unha presión das condicións ambientais, as que temos hoxe en día, que fai que se poñen en marcha unha serie de procesos de cambio. Eses procesos de cambio dotan de unhas propiedades ao medio. A reconstrucción fai o camiño ao revés, porque non sabemos que pasou. A reconstrucción estudia as propiedades que teñen os medios, interpreta cales son os procesos que poderon ser responsables desas propiedades e a partir deses procesos establece cales eran as condicións ambientais que había nese momento. Eso é a reconstrucción. Vale, que podemos utilizar? Collemos ese testigo que vimos no campo e vamos a sacar cousas. E vamos a analizar, por exemplo, microalgas como estas, ou vamos a analizar restos de escarabellos, ou vamos a analizar polen, ou vamos a analizar a acumulación de mercurio, pHs. Os pHs son hidrocarburos policíclicos aromáticos. Estudando hidrocarburos deste tipo, podemos en Galicia establecer
no momento en que se empezan a destruir por queima masiva os bosques en Galicia, por exemplo, porque quedaron acumulados nas turbegas. Vale? Podemos estudar sementes, podemos estudar ADN fósil, podemos estudar un montón de cousas. Vale. Entón, vemos esta paisaxe, e para nós isto é unha paisaxe que non nos chama a atención, é a nosa paisaxe, en moitos sitios, non? É un brezal, non temos dúbidas. Isto foi así de toda a vida, verdade? Pois é mentira, absolutamente mentira. Isto non é así. Esta paisaxe se crea aquí, hai só 1200 anos. Estos son a acumulación de distintos elementos químicos que derivan dos procesos de erosión dos solos e esta é a evolución do bosque a partir do polen, recuperado todo en turbegas de Galicia. Se vos fixades, o polen é un polen arbóreo, cae unha caída, porque hai unha intervención no bosque, pero se abandona esa actividade e se recupera, se volve a actuar, se recupera, pero a partir de aquí xa non se recupera. Este é o momento en que os reyes lle din os monasterios. Construída a fronteira agrícola do país. Vale? E como se fai iso? Talando e queimando. E a partir de aí xa non se recupera o bosque como era antes. E esta paisaxe de brezais que sentimos nós, que é tan nosa, que o é, que foi sempre así, non o é. Ten menos de 1000 anos. E é unha construción humana. Vale? Que ten o seu valor de biodiversidade, é un sistema seminatural que hai que conservar, pero é unha construción humana, non é un hábitat natural per se. Vale? Bueno, entón, claro, os estivemos e podemos entender mellor isto, non? As turbegas non teñen un valor recreativo, así, a xente non vai ali a pasar ben, non? Ten un valor paisaxístico moderado, depende de onde estén, ten un valor ambiental moi alto por todos estes valores que acabamos de dicir e ten un valor científico extraordinariamente elevado. Temos argumentos máis que suficientes para decir que é necesario conservar estes ecosistemas, que son, digamos que son vitais para o futuro, para nós. Vamos a ver como é a realidade. Bueno, todos coñecedes que é Ramsar, non? A rede de Ramsar de espacios protegidos por unha serie de valores fundamentalmente. Que, perdón? Ramsar é unha cidade de Irán. Que é unha cidade de Irán, o convenio de Ramsar se firma no 71, no 74, en unha cidade en Ramsar, que é unha cidade iraní, en a que España se incorpora a ese convenio, creo que no ano 85, se non me lembro mal. Vale. Bueno, o acrónimo quere decir espacios humedais de importancia internacional. Vale. Todos estes puntos que vedes aquí son espacios declarados por España en Ramsar, que teñen o seu valor de conservación e as súas políticas e normativas. Vale. Donde estaban as principales núcleos de turbegas de España? En Galicia. Vale. Resulta que hai só 2000 hectáreas de turbegas acollidas a Ramsar e ninguna está en Galicia. Vale. Non temos ninguna. Temos estes 5 lugares e todos son humedales de costa. Non hai ni unha soa turbeira no Ramsar galego. Descoñecemento, basicamente. Vale? Eso por descoñecemento. Claro, porque as zonas de costa se coñecen desde hai moito, hai moita actividade de defensa ambiental, ornitoloxía. Nas turberas non houbo. Con aí descoñecemento leva estas cousas. Bueno, e cal é a situación? Bueno, a situación das turbegas en Europa. Perdéronse o 60% da superficie de turbegas en toda Europa. Nós non somos os peores nin de longe. Hai países que perderon o 90% das súas turbegas. Gran Bretaña, Irlanda, Holanda, Alemania, Bélxica. Perderon a maioría das súas turbegas. Isto é un exemplo do que había a principios do século XX en Irlanda de turbegas e isto é o que hai agora. Vale. O principal, agora mesmo, hai outros, como ben sabedes e como ben vimos, pero o principal actividade que está eliminando ou facendo que se perdan superficie de turbegas é a horticultura, os xardíns dos europeos, vale? A partir da construción deste tipo de materiales. Que pasa aquí? Bueno, pues nos últimos 50 anos o que temos é unha agresión sistemática por descoñecemento en algúns casos e outras veces proactivamente
dos ecosistemas de turbeiras en España. Vale, e temos que ter en conta que é moito máis doado e moito máis barato conservar as cousas que recuperar as cousas. Moito máis. Aquí temos un exemplo. Para recuperar unha turbeira segundo o seu estado, a reumectación, quere decir que volva a haber auga e que a auga funcione normalmente no interior dese solo, pode levarnos pouco, 15 anos. Vale? Pero que unha vez reumectada volvamos a ter unha comunidade coa biodiversidade que teria que ter, xa nos poñemos en máis de 20 anos. E para que o sistema comece a producir turbo outra vez, podemos chegar aos 50 anos. Entón, mellor conservar, sempre. E para poder conservar nos falta un punto máis, que é a reeducación da comunidade.